Esta mañá tiña lugar na Casa de Cultura de Xuño, en Portodosón, a presentación do novo obradoiro de emprego Taume 6, que volverán a compartir os concellos de Portodosón e Ribeira. Por diante, quedan 9 meses de formación e práctica nos módulos de carpintería e moble e en actividades auxiliares en conservación e mellora de montes. Na experiencia, financiada pola Consellería de Economía, Emprego e Industria, por un importe de máis de 346.000 euros, toman parte un total de 20 alumnos traballadores, 10 por cada municipio. O alcalde de Portodosón, Luis Soujo, animou aos participantes a tomar en serio esta experiencia de cara a mellorar a súa formación, o que lle permitirá poder optar a postos de traballo máis estables e con máis calidade. E non tomedes como vir aquí a Escola Obradoiro, cobrar un sueldo e acabar 9 meses e se acabou. Eu creo que é unha oportunidade de aprendizaje, unha oportunidade de futuro que vos pode abrir as portas dun mercado laboral e incluso vos mesmos, de forma autónoma, podedes planificar un pequeno futuro polo que ides a aprender, non? Tanto no curso na Escola Obradoiro de Carpintería como tamén forestal. Un aspecto este que foi tamén destacado pola directora do Obradoiro, Estefanía Ordóñez. Nosotros, además, os vamos a apoyar precisamente para insertaros o reinsertaros en el mercado laboral, tanto por cuenta ajena, trabajando para alguna empresa, ayudándoos a buscar empleo, o incluso ayudaros a el autoempleo, pues que como autónomos o incluso entre varios constituáis una sociedad o una cooperativa y pues desde aquí os daremos todo el apoyo que necesitéis para realizar todos esos trámites. Durante os 9 meses que dure o Obradoiro, os alumnos traballadores desenvolverán importantes actuacións nos dous municipios, como poden ser a fabricación de mobiliario urbano en madeira ou a conservación de espazos e zonas forestais.